Vale, e despois teño dous pares de calcetins que saíron dos tubos de calcetins que fixen durante outubro e novembro. O tubo de calcetins que fixen con Rosarios 4 con meia, e xa non os teño, así que fotito por aí. E o segundo par é este Cardona Neon que fixen punteira, elástico e talón con ópal, que é un poquinho máis fina que a Dora, pero bueno, é para mí. A ver, non é moi complicado. Ti tes o tubo así, normalmente xa yo teño feito a punteira máis o elástico, e a 5 centímetros menos do longo do pé marcas esa volta e recolles os puntos da volta superior e da volta inferior. Entón son 3 voltas as que tes marcadas, unha recolle 2 puntos, outra que é a que tes marcada do longo do pé que queres, e a terceira volta por baixo. Tes 3. Cortas a hebra desa volta, pero só desa volta, e despois vas ter os puntos recollidos que aínda van estar unidos por esa hebra que acabas de cortar. Entón vas desfacendo para que se abra. Un truquiño para evitar que aquí quede un oco, non desfagades hasta o final. Deixade aínda unidos os primeiros 2 puntos da volta cos últimos 2 de atrás. Pero de verdade, é unha soberana parvada, super fácil, simplemente é non desfacer. Porque despois, cando vas rematar, ese oquiño que a veces queda, xa queda pechado polo propio fío que non te fixeches. De verdad, é o mellor truco que vos podo dicir para talón de última hora, que non quede ocos.